O Bo Tempo e Lugoteando abarrotaron a praia da Rapadoira de Foz este sábado. A demanda para participar no programa de lecer ecolóxico da Deputación foi tanta que se desbordaron todas as previsións. Bueno, está todo el mundo desde por la mañana ya esperando a que esto se llevara a cabo, porque, bueno, es que non lo veis, hai colas para poder hacerlo. E que a ocasión merece a pena, unha boa oportunidade para iniciarse nos deportes acuáticos como kitesurf, paddlesurf ou surf. Las manos así, mirándonos para allá. Despois da teoría, o seguinte reto é manter o equilibrio, aínda que o importante é tomalo con humor. Lo que he hecho es caerme todo el rato al agua, no he conseguido ponerme de pie y me pareció genial. Tamén houve oportunidade de dar paseos en bananas e motos acuáticas, dúas das actividades máis demandadas. Me lo pasé moi ben e he montado en una lancha e se llama unha banana. O objetivo da iniciativa? Aproveitar os recursos medioambientais para xerar riqueza na provincia. A Mariña de Lugo ten que ser un referente para este tipo de actividades, non? Por iso eu creo que é bon aproveitar, sobre todo utilizando os pequenos que son os que detrás deles van toda a familia. Se animan, aínda teñen a oportunidade de participar o 25 de agosto na Fonsagrada e do 7 ao 9 de setembro en Lugo.